Potenciar a creatividade e a expresión artística dos pobrenses. Este é o obxectivo do programa formativo que porá en marcha o Concello da Pobra este inverno, en colaboración con diversas agrupacións culturais. Preténdese un pouco potenciar a creatividade de todas estas actividades que vamos a propoñer, a expresión artística, e bueno, pois ampliar un pouquiño a oferta formativa que tiñamos estes anos e incorporando un pouquiño tamén novas actividades, como pode ser o teatro musical, non? Precisamente este obradoiro de teatro musical será a principal novidade do programa. Estará impartido por Mimarte, que mestura interpretación, canto e baile. Nunca é tarde para reencontrarse con ese neno e esa nena que soñaba con ser artista e xogaba a ser artista diante dun espello, que en Mimarte é un centro de segundas oportunidades, sona un pouco a Outlet ou a Corte Inglés, pero é certo, aquí non dicimos que non a ninguén. De vir xente de todas as edades, que non importa que teñan experiencia ou non, que algo para vivir, o de crear grupo, o de poder, a través das artes escénicas, poder expresarte, poder aprender técnicas de desinhibición, de cousas que tamén che sirven para a vida, non? Terán continuidade tamén as clases de baile a cargo da Escola El Tomasón, así como as ensinanzas musicais da Asociación Cultural ESMU, con clases individualizadas e especialidades de grupo. Temos especialidades de grupo, tanto como os máis modernos, como pop, como rock, como o coro moderno que comentabas, que sería maiormente un coro adulto, xunto tamén con combos máis infantiles, non tan pequenos como 6-7 anos, pero sí do resto dos alumnos máis xoves. Incluso coa posibilidade da banda infantil, como vimos xa traballando desde outros anos. Ofertaránse tamén clases de pintura para grupos de adultos con Paola García e para nenos impartidos por Aida López. Faránse actividades en grupos xerais, pero máis que nada pensarase actividades específicas para cada un dos rapaces, ademais de ensinarlle artistas que forman o contexto cultural, tanto galegos como doutras nacionalidades. Xa se pode formalizar a inscripción en todos os cursos, agás na Escola de Música, que abrirá o prazo a partir do día 20.